fai específicamente sobre un pouco de la vida de ese pequeno futuro. Así que nada, eu quero dicirles e agradecerles que estemos aquí, que van a facer esta actividade, a súa aportación case diaria que fan a este xénero do patrimonio cultural, a Conde Cátulo Vilar, traballadora da Casa da Cultura, que además están involucradas en tantas actividades culturais e das artes escénicas, a nosa Púa, que é a profesora además e a impulsora da aula municipal de teatro. Quero agradecerles a todas elas a súa aportación e, por suposto, tamén ao noso convidado especial de hoxe, a Sergio, que tamén está involucrado, que representa a cultura deste concello, porque sempre forma parte de todas as actividades culturais que hai. Nada, imos comenzar inmediatamente a idea de era o manifesto de teatro, que cada ano sempre se publica para reclamar as próprias necesidades e demandas como propio xénero do teatro. Para rematar, sen máis, nesta actividade, quería leros unha lista do gran proxecto vinculado a Rivadavia e que ponía en valor o teatro, que é unha cita que creo que representa moi ben o teatro e o teatro de investigación. De carácter de un teatro onde queres expresar a vida fundamental, porque precisamos temos dereito a un e temos a vida histórica de que estamos vivir. Así que nada, grazas e visitar o Día do Teatro. Cada ano un persoeiro vinculado ao teatro fai unha mensaxe que é a nivel mundial. Neste caso é de Peter Sellars, director de teatro, ópera e festivais, e a traducción ao galego é de Roy Vidal Ponte. Miña xente, mentre o mundo se mantén amarrado minuto a minuto a un goteo diario de reportaxes de noticias, podería convidarnos a todas como creadoras a mergullarnos no noso enfoque, esfera e perspectiva específicas acerca do tempo épico, a mudanza épica, a reflexión épica e a visión épica. Vivimos un período épico da historia e as profundas e consecuentes mudanzas que estamos a experimentar nas relacións dos seres humanos consigo mesmos, entre sí e cos mundos non humanos están prácticamente alén das nosas capacidades de comprender, articular, falar e expresar. Nós non vivimos nun ciclo informativo de 24 horas. Nós vivimos a marxe do tempo. Os xornais e os medios de comunicación están completamente desequipados e son incapaces de tratar co que estamos a vivir. Onde está a linguaxe? Cales son os pasos e cales as imaxes que nos permitirán comprender as profundas alteracións e rupturas que experimentamos? E como poderemos transmitir o contido das nosas vidas? Neste preciso momento, non como reportaxe, senón como experiencia. O teatro é a forma artística da experiencia. Nun mundo acosado por extensas campañas de comunicación, experiencias simuladas, prognósticos sinistros, como podemos superar a interminable repetición de números para experimentar a santidade e a infinidade dunha vida única, dun ecosistema único, dunha amizade ou da calidade dunha luz nun teño extraño? 2 anos de COVID-19 toldaron os sentidos ás persoas, restringiron as súas vidas, romperon ligazóns e colocáronos nun extraño grao cero da vida humana. Que sementes é preciso sementar e volver a sementar nestes anos e cales as especies invasoras que, excesivamente crecidas, necesitan ser total e finalmente erradicadas? Hai tantas persoas que están no límite, tanta violencia a estourar, irracional ou inesperadamente. Hai tantos sistemas establecidos que foron expostos como estructuras
de crueldade continuada? Onde están as nosas cerimonias de vocación? De que precisamos de nos lembrar? Que rituais nos permiten finalmente reimaginar e comenzarmos a ensayar pasos nunca dados? O teatro de visión épica, propósito, recuperación, reparación e cuidado precisa de novos rituais. Non precisamos que nos entreteñan, precisamos reunirnos, precisamos compartir espazo e precisamos cultivar o espazo compartido. Precisamos de espazos protegidos de escoita profunda e de igualdade. O teatro é a creación na terra dun espazo de igualdade entre seres humanos. Deuses, plantas, animais, horas de chuvia, lágrimas e regeneración. O espazo de igualdade é escoita profunda e iluminado pola beleza escondida. Mantida viva nunha interacción profunda de perigo, ecuanimidade, sabedoría, acción e paciencia. No Sutra da Vignanda Floral, Buda enumera 10 tipos de gran paciencia da vida humana. Unha das máis poderosas é a denominada paciencia de percibilo todo como miraxes. O teatro sempre presentou a vida deste mundo como unha miraxe, posibilitándonos ver a través da ilusión, percepción, cegueira e negación humana. Unha claridade e cunha forza liberadora. Estamos tan seguras daquilo que vemos e de forma en que o vemos que non somos quen de ver e sentir realidades alternativas, novas posibilidades, abordaxes diferentes, relacións invisibles, conexións intemporais. Chegado é o tempo dunha profunda actualización das nosas mentes, dos nosos sentidos, das nosas imaginacións, das nosas historias e dos nosos futuros. Pero este traballo non o poden facer persoas soas, traballando de maneira illada. É un traballo que precisamos facer xuntas. O teatro é o convite para facermos este traballo xuntas. Grazas profundas polo vosso traballo. Peter Sellers. De Marcos Abal de Covello. Ninguén quere lembrarse, mas hai pouco nas fontes había un cráter inmenso. Ainda que todas as evidencias alerten do contrario, compre ser xusto e recoñecer que o tempo das glicoses pasou. Deixemos de abrir vellas feridas. Emocioname ao recordar a primeira vez que contemplei a mina chea de auga e a praia de area finísima. Ese momento souben que os ollos podían facerse realidade. Aquela mañá o presidente de Galicia viñera a Cendí para inaugurar o lago. A miña política non me interesaba na vida. Con todo, fiquei impresionado perante un non contraste, casco e chalecos fosforescentes. Ao seguiren os xornalistas, o presidente espetou de unha señora. O único que lle falta a este lago é un monstro. Para iso estamos nós. Non sei que opinarán os seus accionistas, mas estamos a xestionar co Concello de Nes un convenio de colaboración para incentivar o turismo. Aceleren os trámites, por nós non hai problema. Co paranormal vaise diñeiro. Eu non quería complicar a vida, por iso tamén escachei a rir co riso exagerado que teñen os cívicos e algúns proxenetas. Esta praia vai ser un foco de atracción de excursionistas do Inserso e de raparigas en tolepes. O turismo trai moita riqueza. Eu tamén estaba cheo de alegría e satisfacción. O lago mide 5 kilómetros de longo. Entran 1.200 campos de fútbol. Toda a cidade da Coruña. Toda. Repetía todas as verdades que non deixaba de escutar. Así é a natureza humana. O mellor é adaptarse e aceptala. Verdades como tú, que me produciu unha extraña sensación de seguridade. Sen maximalismos. Non confundía a confianza coa obediencia. Confiaba na xente, sobre todo na que ia ben vestida. Da mina a ceo aberto máis grande de España,
pasamos o lago máis grande de Europa. Que máis se pode dicir? Por que o íamos negar? Tamén había algún resentido que odiaba a Fontes. Dende a última tentativa de asesinato vivía unha propia carne. Tiveran que me sacar un pulmón. Cada vez que respiraba sentía a asfixia e viñame á cabeza o meu pai. El fora un dos que levantara as chimeneas. Para subir por elas precisaba embebedarse. Eu, se estivese no seu lugar, tamén o faría. Non o culpo. Un día caeu e reventou como un ovo choco. Espichou no momento. Algúns din que se suicidou. Eu acababa de nacer. Outros que o empurraron, que era un esquirol, que se alegraba dos ataques de arma dos compañeiros e mesmo que celebraba a morte por cancro dun enlace sindical. Prefiro pensar que un refacho de vento lle fixera perder o equilibrio. A miña nai ficou cunha pensión ridícula. No enterro, o xerente en persona foi onde a ela a lle dar o pésame e xuroulle que Endesa sempre tería un sitio para o seu fillo. Dende aquela miña nai foi perdendo a fala. Só abría a boca para asegurarse a miña supervivencia. Comes como un animal, chegas mal, vai che coller o frío. Cando medrei fun petar a porta do xerente, non está. Trasladaron a Bolivia. Deixei o currículo igual. Ofertaban prácticas non remuneradas con posibilidade de ficar na empresa. A min nunca me telefonaron. As paredes da casa caían en río. Precisaba dar un paseo. Tiña 39 anos e a miña nai aínda me facía o xantar. Dormía no mismo cuarto que cando mesaba por min. Aínda conservaba algún peluche. O amor da mamá era incondicional. O peor era o silencio na mesa. Onde raios me podía meter? 3 días á semana e á biblioteca, 4 a tomarlle unha ao bar. Mamá dábame 300 euros para vicios. Eu nunca preguntaba nada. Primeiro do mes, deixaba os cartos na miña mesa de cabeceira como se fose a ala dos dentes. Eu calaba. Así mantiñas a túa dignidade. Non fun eu quen che pediu nacer. De min aprendeches unha lección fundamental. Saber pasar desapercibida, Saber pasar desapercibida, ocupar o teu lugar, sen estridencias. sen estridencias. Grazas a ese virtude, mamá traballaba nunha fábrica de roupa. Montara na debaixo de un edificio. Por fora non puña nada. Sei que era unha das condicións innegociables que debía ter a su contrato. A xente chamaba ya aquel lugar o Zulo. Antes había un acte nese sitio que levaba o mesmo nome. No Zulo traballaban moitas horas e pagaban mal. Mais pagaban que ao final era do que se trataba. A principios do século XX é posible que neste tipo de obradoiros traballasen crianzas de 8 ou 9 anos. Felizmente esta práctica estaba abolida. As traballadoras podían ir unha vez ao baño cada 4 horas. Por esas pequenas cousas, mamá estaba profundamente agradecida ao encargado. Na pausa do bocadillo pomos o Danubio azul e na da noite o lago dos cisnes. O amo era un home moi sencillo. Ninguén me ia arrancar dun lar tan pletórico de alegría. Nin sacando unha oposición alugaría un apartamento. Quen me ia limpar a casa? Eu estou ben como estou. Vivir como ela era seguir unha lei natural. Non era culpa da crise, nen menos aínda da miseria. Eu estaba inmerso na aventura do amor. Do amor materno-filial. As cousas son así porque sí. Mamá falaba coa voz da experiencia. Hai que aceptar as cousas como veñen. Un é o que é polo lugar onde nace. De aí nada se pode mover. Era un doce regreso ao antigo Tesla. Cada mañá mamá conseguía erguerme, era unha victoria. Dormía 11 horas. Estaba obsesionado coa obsolescencia programada. Pensaba na vida das lavadoras, dos móviles, das lámparas. E non me medo como se autoinmolaban. Tal vez o meu tempo tamén acabara. Era preciso admitirlo. Non había sitio para todo neste mundo. Chegábase unha pandemia mundial, sentía o no aire. Eu era outra mercadoría obsoleta, un adulto que parasitaba o salario da miña nai. Eu tamén quería autodestruirme entre dous un. Estar nun desemprego é unha oportunidade. Tiña que verlo así.
hai que ser optimista e deixar de barrenar. Quería dedicarle máis tempo aos meus hobbies, tomar algo, estar cos amigos, ver series. Ainda que non traballase, eu non tiña a miña rutina. Asobar, dobar a casa, dormir, feiro, beber. Foi na biblioteca onde vin que a auga do lago era mellor que a da villa. Sempre me dise a bibliotecaria, arrinquei a folla do xornal e metí na moqueta. Estes enxeñeiros eran uns cracks. Un extraño proceso de depuración facía que os 547 millóns de metros cúbicos de auga fosen tan impolutos como a auga do Faro. Ao ver aquilo, merquei 2 garrafas de 5 litros, baleireinas na rúa e leveinas para cá. A partir de agora vou beber todos os días 2 litros, un de mañá e outro de noite. A auga é moi boa, a mí me aconsellaran ao médico cando tivera pedras no río. Daquela o mini levaran a urxencias. Vaya espectáculo que montaches. O meu colega fixera moitos contactos na pasantía onde choeaba. O mini transformaba psicópatas de 15 anos en politoxicómanos de triglia. Non esbardalles. As neis agradecíancho con toda clase de favores. Bueno, iso é verdade. Andaba coa camisa limpa e o papo cheo. E ti, cada vez máis encrequenado. E que lle queres? Atopeite un chollo ideal, vigilante unha vez a semana. O único que hai que facer é pasar a noite nunha garita en fronte das antigas excavadoras. Custan cada unha 20 millóns de euros. Como carallo van roubar algo así? Como non veña unha nave especial, eso te digo. Normalmente pasaba a primeira metade da noite a ler Dostoyevsky e a outra metade Harry Potter. Algo tiña unha licenciatura. Algúna vez teño levado o saco de dormir e pasado moitas sopas. Poucas, porque ao final todo se sabe. A miña nai non lle comentara o da auga do lago. Non lle quería dar máis preocupación. Vía calquera novidade con malos ollos. Despois de vestir o disfraz de vigilante, bebi unha poción máxica. Facíame sentir como a 10 anos máis novo. Non era auga destilada, mais a súa pureza era extraordinaria. Desprendía un extraño aroma a mazá ou mercurio. Collín a bici e fui para o chão. Despois de devorar os irmáns Karamazov, non estirar as pernas. Conviña por rentar a trombosa. No paseo, detrás dunha desas excavadoras, notei un ruido. Aproximei. O corazón batía no meu peito. De maneira instintiva, a miña man foi parar a pistola. Cousa bastante inútil, porque levaba descargado. Berrei. Quen anda aí? Algo se moveu entre as silvas. Parecía un mastín. Ahora íame roer. Dei uns pasos para atrás e anqueime. O animal saiu. A lúa emerxeu entre os seus corpos. Fitou. Era un cervo. Moi cabrón non se asustou. Oídame. Estaba un palmo na miña cara. Puxose a unir o meu medo. Gruñinlle. E botou a correr. As 4 megascavadoras estaban no seu sitio. Non houbo danos. Todo saíra ben. Os 100 euros que me daban polo curro reinvestíaos en alcohol. Hai que queimar os cartuchos, disfrutar da vida. Mamá sempre ia estar aí. Un prato de comida non me ia faltar. Octavius Augustus, nunca bien. Ave César! Ave César! Ave, que temos hoxe, meus nobres patricios? Unha conspiración? Unha nova guerra? O emperador noso non está enganado. Hai de todo un pouco, mas moi condensado. Condensado?
Si, o primeiro caso é unha herdanza con varios herdeiros. E logo, Non está de acordo co repartimento. Pensan xa que logo estes vosos servos que hai unha herdanza, xenros, noras, sogros, fillos e netos, mas non hai concordia neste partimento. Estará connosco o gran pai de Roma que en tal sumario pode haber delitos e guerras a eito. pois démosme coman. Falan sabiamente os meus conselleiros. Mágoa desta xunta noutros estamentos. E cal é o problema? O problema, César, é que unha partilla de entre todas elas a máis gorentosa ten un suplemento que o defunto en vida chamou regaliño e non é tal cousa. E ninguén o quere. Non o quere, non. Deduzco daquela que máis que galano será condición. Sempre foi a inteligencia do sublime protector de Roma a calidade destacada que con serenosidade o povo dá. Continúa. Da patria, un fero defensor, dos seus fillos, incansable guardián, da república, un fiel valedor. Digo, continúa co xuízo, non coa adulación. Pídoche, César, perdón, é que me deixei ver. O caso, como agora se verá, amosa unha pequena variación. Isto fai ver unha complicación, máis acaso sexa caso normal. Pero xulgue que con gran sapiencia, a man firme e a mirada pura, examina as probas con mesura e todo hai que dicilo con paciencia. Falas ben, nobre Patricio. Ora é de axuizar a xiña, que máis que dun xuízo parecemos coitar dunha adiviña. Quen resume mellor este sumario? Eu, sin dúbida, que fun a escola de Pau. Sería gran resedor unha herdanza ben corrente. Manda non foi diferente a unha das tantas do Estado, se non tivera finado unha pena. Como a noutros testamentos das nosas clases máis altas, figuran nestes unhas casas, montes, labradoiros, cartos, ouros, prata, 10 cabalos e unha ovella. Como se chama? A ovella. A ovecha, o finado. Ah, Tiberio Craso. O célebre Craso, morreu. Home, claro, ten que morrer para ser finado. Ai, non sodes nada. Sigue, sigue. Pois estábamos dicindo que é cumprido o capital do nobre Craso, e non sobra comentar aquí de paso que non me pone no caso dos herdeiros ni por sombra, porque o romano Patricio, agora, na outra vida, sobrevive unha tía que non pode ser máis bella, sen unha cachola vedella e sen un dente de exilia. Sucede que a señora lle quedou enfurruxada, toda canta xunta ten, e non podendo dobrar o lombo, debe andar máis firme ca un coronel. O problema é que non pode chegar ás dedas dos pés, en postura tan erecta, e ali dende hai anos ten unha inmunda chaga, que se non coida se lle infecta. E por iso, se isto fose pouco, neste enleado proceso, Pero como ainda hai máis? nin é todo nin é o grave, que a fin ao cabo, coa idade, podemos vernos igual. O peor é un defecto polo que adoita vagancia a súa parte digestiva, e varias veces ao mes, con moito tento hai Que? poñerlle unha lavativa. O nobre Craso sabía que en canto os seus ollos cansos lle quedasen a escuras, a solteira irmá da nai non habería que nai quixese facer as curas. E Craso, que sempre foi latricador e lerchán, un carallán nun loutreiro, vai e encámpalle esa vella na partilla das máis terras, de máis ollas e esterros. E poñería un artigo que diga ben claro que, de rexeitar o lote, a Roma deixa o legado, e queda Roma co caldo e Roma queda co pote. Motivo justificable e, como non, entendible para que un tema apelable, aínda que é recusable, chega a instancias tan notables. Non sei se é censurable, mas si sei que é comprensible. Algúnha trécola legal? Cos artigos pertinentes do noso civil dereito non hai forma de alterarnos a vontade de Tiberio. Unha pena. E os herdeiros? E os herdeiros prudentes alegacións por escrito presentan a César varias, repito, pregando se podes deixes a un lado as razóns humanitarias. Por Xúpiter, que demo de bella. Por Xúpiter, que cousiñas ten.
pois quer que a metan no medio do lote e quer que lle fagan as curas tamén. Segundo este documento, a herdanza ninguén renuncia. Iso claramente anuncio. Meditemos un momento. Os eidos onde moran os herdeiros son parte da herdanza. Non poden facer uso da renuncia. Todos eles quedarían unha mancha de nada e outra de cousa ninguna. Non é fácil, non? Editar a sentenza non é fácil, non? Dar a solución. A resolución implica prudencia. Non é fácil, non? Unha solución... E ti, Leal, Egresio Tribuncio, fillo de Agripina e de Caión, neto de Vetusta e de Pospucio, de Octavio Drusila e do Gran Lucio, quererías comentar a tua opinión? O que desexes comente, porque a Roma debo servila coa miña inteligencia, que xamais se importará a súa conciencia, ten sempre a súa patria en serio todo. Aí falaches. En care cruz este caso, na cruz é o azar que establece, a que en cada montón se lle concede, pois podemos todos catro sortear. Ao meu ver, é perversa alternativa, porque tanta vetustez, tanta antitraria. O herdo máis copioso non iguala, mas se o proceso a fin, aquí se arquiva, sacámonos de enriba isto de ver. E o que perverso e ruín nos parecía, se cadra da enlembranza fuxida, e da causa nos podemos distraer. A cara da moeda é a máis xusta, tamén para a República é rendible, por tanto é para todos preferible. Así que a min é a que máis me gusta. Deixamos os herdeiros que se escorden. Declaramos, entón, que hai desacordo. Quedan eles da herdanza co recordo e o Estado apaña todo o lote. Este discurso de amigo escoitei con complacencia, ben atento. E estou de acordo contigo, que a dita cruz da moeda é un tormento, porque aínda que obrigado é coidar da ansiedade, cruel destino. O da bella, nun legado, sería barbaridade e desatino, e non sería do agrado de ningún dos habitantes do imperio, que deixásemos de lado algúns dos litigantes de Tiberio. Agora ben, no da cara da moeda tes un erro perdoable. Vexo esa teoría clara, mas non antes dun enterro desesable. Caíches, meu confidente, en que sen reparticións ven a bella, que de min diría leve. No circo temos 3 leones. Vaya prea. Esa idea encomía. Ben está darlles ás feras un escravo, pero darlles unha momia, criaturas, miñas prendas, que pecado. Fala honrado Publio Pomponio, fillo de Otilia e de Cesario, neto de Cúspida de Petronio, de Lidia Potasia e de Estramonio. Escoita atentamente a tua opinión. O teu afable cumprido ao corazón chega presto, un adxetivo caído nunca resulta indisesto. Xulgo eu, o permiso, o equilibrio e o exemplo. Compre, pois, usar o siso para topar o tentero. Coa reflexión que fixeste e esa cuidada de bondade, a cruz desbotada tendes, iso é solidaridade. Nunca decides nos deixen os heredeiros arrañala, canto máis burro máis peixe, que vos pariu que vos lama, porque expresando esa ofensa, con tan vulgares palabras non ten volta, fan despensa, será Roma sen nada. Un razoamento tan preciso non aburre, nin extenúa, imparcial, metódico, conciso. Continúa, Publio, continúa. A cruz está desbotada. Imos agora coa cara. Cantas máis voltas lle dou, tal como se analizou, eu tamén seguro estou de que vai quedar en nada. Poderíamos pensar que o deber gobernar é monetaria cuestión, mas se hai unha obxección non admite discusión. Haina que considerar, e a tacha sabiamente e César fácilmente, non hai máis que un momento, e só tal elemento vennos en detrimento dun acordo decente. Interesante a teoría, que o nobre Publio arrestou. Coa arte a clara, máis preguntos avalían esa obxección da señora que nos declara.
porque aquí do que se trata é de procurar fartura. Iso é o que importa. Precisamos ouro e prata, a facenda no Lapura e no Exhorta, que a debatida moeda. A cruz quedou escocida e desbotada, que político contesta. Cando alguén di, con manía, mira que cara. Conselleiros, escoiteimos atento. Como este vago asunto requería, e sen nada dar ao esquecemento, defines ti, Tribucio, de teoría, o que para o teu César é fracaso. Que pensabas así non o sabía? Será que falas hoxe ao acaso? Será que a mesquindade da indecencia? Será que o teu xuízo fica escaso? Onde foi o Tribucio a gran cautela? Porque amosas traizóns e desacato? Por que de ostentación a incontinencia? Que tristura, oh Deus, que mal trago, tanta decepción no trono sempre dá. Non entendo. Un momento que acabo, que desventura sobre Roma caerá. Quen sabe, polo vicio o que lla garda? Que mágoa tan terrible. Ala, xa está. Entender este enredo xa me tarda. O que me prexudica, o da señora, pero é que non o ves, cacho paparda. Non, César, non. Que contaría a historia? No futuro? Que virían nos libros? Voucho decir literalmente agora. No ano 17 a.C., o invicio César, porque algúns o piden, herdou unha vellouca feita un idén. Enténdelo, ou mando que che expliquen. Un gran emperador herda unha vella. Antes deixo mellor que me expliquen. Que visión de futuro! Oh, que clarividencia! Conselleiro aos leóns. Non, César, non. Clemencio. Soldado. A túas órdenes, César. Son un día de calabozo, para que non adelgace. Parase que mandes, con permiso, César. Doulle lo de almozo. Mellor que de xantar. Ordenas algo máis. Esvígao con manteiga denantes de ir ao foxo. O que mandes, César. Home, non, con manteiga non que un noxo. Apiades os deuses del, e como dixo o poeta, non teñas medo da morte, que de aquí ninguén lle arreda. Gloria a Triburcio, gloria, Publio. Gloria, gloria! Dá xeño morrer por Roma. Sigamos. Compoño, amigo, onde quedamos? Ah, xa estou, no de equilibrio, sí, xa me acordo. Ti dirás, meu leal Publio, e explicarás como facer con este asunto ao teu parecer. Pois eu penso, o César, digo eu, collermos como quen se pode ser, que quizás non é o que é, ou quizás sí, mas é, bueno, home, un supoñer, Xa. vaya, ir, hai que ir dando, que non, pero iso sí, con precaución, pois que tampouco así sin máis. Non, claro, con ansia, espero. Publio, a explicación. O que antes de e outra vez digo, é que tes que ir catando o equilibrio. Nin branco nin negro, nin todo ou nada, nin pobre nin rico, nin cruz nin cara, nin moito que sobre, pouco que falte, nin nada que fusa, nin soquear, nin dormindo, nin moi esperto, nin moi longe, tampouco preto, nin alto nin baixo, nin fraco nin gordo, nin ser moi morcego, nin estar sordo, nin boi nin vaca, nin dos nin tres. Para, Publio, para, por Marte, que estrés. Ao que entendo, Publio, o teu argumento necesario non é tal requilabrio. Pídenos témpero no relatorio. E ti, meu rei, vai a requintamento. Perdoa, a breve. A ver se damos o paso que dé a cabo dun caso tan enredado e esbreve. Eu xa non estiven tan canso xa no período previo. De con tanto resumo, e tan boa presumo a miña conceptura que dirás. É tan pura e brilla a tal altura que a ela mesma me sumo. Porque a que estimo atinada, asustada, aceitada,
Dime ti, nobre César, dime ti o que queda de calquera moeda sen a cruz e sen a cara. Pois sen a cruz e sen a cara, quedar non queda nada. Que sí, queda o canto. Lógico é que con tanto xuizo e tanto dato te engane esta parvada, mas por seguir co exemplo útil pero sincero, quixen utilizalo. E se espreito é o canto, non vexo o outro lado que non teña un punto medio. Con iso tes unha razón. Que teñas esa opinión, non sabes o contento que me pongo. De momento indica sentimento e non reprobación. Mellor logo será para todos. Aprobar a solución que intuí. Sinto o povo preferir. César, César, alabín. César, alabín, bom, bam. César, xa son. Vaya, Roma é hoxe bafoliada. Ali ven a multitude. Pero quen así a induce? Quen tanto a Roma seduce? Quen a teiga a cada ruada? É o César. ou como é? O insigne César. Aí vou eu. Os seus pés así ondeado todo o mundo, adorable. Aí non. Él, humilde, calado. E os pais de os fillos que, perante tanta distinción, sempre o prenomen con don, non cun alcume calquera. Non merece o noso César que se lle quede a esmoleira ou mesmo o pedichón. Baixa a voz, que se nos conta. Non quise, César, perdón. O que tío que é oír, nada. Nada, César, nada. Xa o suponía. E non che gustaría? No. Pero aquí, ti estabas. A túas órdenes, sí, estaba. Claro, é que non che interesaba. Nada, de nada. Moito mellor. De xordeiras non padeces. Escoito ben, ou iso creo. Pero pode ser por veces. Ou que non, está un atento. Estarías ensumido. Pois, sí, no meu pensamento. Sinto, César, non me decretei de que está con nós. Outra volta, asegúrate de que esteamos sós. Así o falo. E remato. Derrañando xa este enigma. Unha herdeira de Tiberio e afillada dun veciño meu que ven sendo sobriño de Máximo Cornelio e coñeces a súa prima. A ver que faz coa muller. Desta herdeira de Tiberio quixera decir que dama por Minerva, luna e febo, que requintada beldade, que sublime donaire, que corpo de deusa, pero mellor non se digo nada. Nada lindo a cometer. Tampouco se trata diso. A beleza dela é... como explicarlo? No interior. Non hai definición mellor, mas para o seu rostro ver e ben prepararse, aviso. Home, entón sería mellor non mirar. Mellor sería, mas non é a solución para o negocio presente, dado que non se quilla un sen testar. Que máis ten Galacia? Ben, non sei se quedaría nun malito. De ti que tramas? Tramo, e tramando digo, que amores nunca lle faltan, máis ou menos a calquera, pero constame que a herdeira xa máis alegre e exalta. Publio. César, sí. Din certas linguas en nome que ben se pode apreciar como esta muller consome, ainda que ocultado queira, rabear pola peneira, rabear por ter un home e rabear por casar. Por outra banda, é tarefa dun asesor avisarte de que en Roma se comenta que están circulando varios rumores sen comentarios. Non gusto. Velaí a perna. Faz moi ben, Publio. Faz moi ben avisar. Iso penso. É que rexurban os valentes descendentes de Rómulo. Agora deulles por un ruse. Non besas como me puxen cando escoitei por aí fora al purnar tantas aldeas. Andas na boca da xente porque din que non apuras por ter descendentes. Xa. Que non se che coñece noivado. Ninguén vai tan consultado. Ah, Banchos soros de tapete, e con iso estas alturas. relacións nunca tiveches amigas e amigos telos a feixes. Amigos? Moi vos amigos. Non me digas. Non xo digo. Por Deus, como se atreve? Déxame, César, que sí. Desleigados, latriqueiros, mira ti, para os romanos. Así pagamos desvelos. Era ben, todos nun fato, poñelos no anfiteatro. E nos glúteos vergoñentos, darlles tringas xenteirazos. Valentes, dixen. Vos peixes, onde estábamos, Patricio? Sigue. Claro, Grazas. sigue. Comprendo e rematando o problema quitando de diante que temas destes non deben ser
suplicio que maior fortuna pode ter unha muller romana que converterse en consorte do Que filho. sois loucaches. Faite conta que casaches coa herdeira. Ven para a corte e ao cabo dunha semana repudian. E repudiada ten que facer a maleta, pero marcha respectiva. E como houve un pandote que levou o mellor lote, marcha ben acompañada consolada pola vela. O asunto ao que me refiro nin reparo vos merece nin un pequeno suspiro. As linguas de sopa, as linguas de sapo aplacadas e o teu prestixio afortadas de modo que cun só tiro podes matar dúas moscas. Nunca pensei, meu pomponio, ver en toda a miña vida maquinar con tanto encono. Vai esta aperta sincera, dalla, que nunca tal outra dera. Non supoñas que é un piropo, senón unha despedida. Soldado, César, as túas ordes, aos leóns. o que mandes. Home, non, os leóns non. Mellor revisamos o do divorcio. Ai, que corcio! A ver se non empezamos. Pero, César, Que laretas, que fedello, que desaqueloutrado. Nunca vira outro consello tan desaconsellado. Toda unha mañá perdida, fala que te falaras para soltar 100 paridas. E 100 parvadas atrás. Os que sí que van quedar contentos son os leóns. De certo que pensarán que celebrarán o patrón. Vexamos o que outros asuntos tiñan antes programados. Asinar un documento, un xantar ás 3 en punto, visto e prace a 6 contratos, ofrenda nun monumento, ás 5 inauguración, novo local social, da Asociación Cultural, Amigos da Constitución. Sonche 4 cerimonias, se ven? Despois destas xeiras, que aínda que non queiras, levas... Pero dar non che dan outras. En fin, quen se lle diga que o príncipe do Senado, o gran Octavio, o imperador, vencedor de Cleopatra, vencedor de Antonio en Antíoco, aquel que triunfaches entrou en Egipto, en Grecia, en Asia, se vexa hoxe aldraxado por un ancián xafinado, e que parece mentira, mais iso deixo arrombado. Que mañá é outro día. Esa para rematar, Rosa e Ana van ler Historia de Elena, as memorias de Elena María de Lobo Santos. Bueno, eu antes de empezar quería agradecer de todo corazón á Concelleira de Cultura que está facendo o imposible para o Teatro de Ribadavia. Gracias, Paula. E tamén gracias a Rosa. Gracias a ti. Tocoume con ela. Veredes a diferencia do que é unha persoa que traballa no teatro aficionado a unha profesional, a unha mestre, a unha gran mestre. Gracias, Rosa, por axudarnos a enseñarnos tanto. Gracias a ti. Memoria de Elena e María. Lembro o día en que os meus pais marcharon a Uruguai. Tiña 10 anos. Eu estaba xunto á miña tía, unha muller maior, solteira, irmá do meu pai que me collía da man mentras o coche marchaba, ateigado de xente e maletas amoreadas no teito, pola estrada de camiño á Coruña. O sol quecía con forza. Foi un día do mes de xullo. Apenas me ficou a lembranza das mans da miña nai, da pele enrugada do seu rostro e do rostro duro do meu pai. Un home desfeito, deslombarse do vencer ao solpor, traballando arreo na terra. Lembro as súas camisas, que miña nai escorría na pedra do lavadoiro e despois estendía ao sol. Aquela imaxe das camisas de meu pai ao vento ficou gravada na miña memoria. Anos despois,
cando recibía as súas cartas de Uruguai, pensaba nas súas camisas grandes e remendadas ao vento, e nas mans hinchadas da miña nai. Despois, dobraba o papel e volvía a metelo no sobre. Teño 22 anos e chámome Elena. Teño unha filla, María, e tiña un home, Manuel, que morreu na guerra no 37. Esta é a súa última carta, que lín centos de veces, que biquei centos de veces e que levei ao peito o día en que souben que morrera en Albacete. Está enterrado nunha foxa común a 12 kilómetros de Quintanar del Rei. María tiña 4 anos cando me levaron presa. Tiña uns ollos grandes e preciosos. Fitaba todo como se fose a primeira vez que o facía, como a vez primeira que a vin sobre o meu ventre, o día que a parín, na nosa casa, mentres Manuel me bicaba emocionado cos ollos embebidos, e ela semellaba fitarnos, sen chorar, caladiña. Podía pasar unha tarde enteira sentada nun tallo mirando como eu amasaba o pan, como afundía os dedos na masa, como golpeaba unha e outra vez, darlle forma e pousala en riba dunha folla de repolo para que non se queimara no forno. Lembro que a noite que me viñeron buscar eu amasaba unha fariña de millo moi brava. Lembro a súa cariña, á beira do soarego da porta, mentres me arrastraban do brazo e eu berraba, querendo levala comigo, fitándome. Ela soa, e eu berrando, metéronme nun coche e non volvín vela nunca máis. Non foi ata o ano 1956 que souben o que lle acontecera a miña nai. De cativa, cando aínda vivía na vila, non sabía nada. Despois, ao chegar ao hospicio, decateime de cousas. Aínda que a vida era dura para todas as nenas, para algunhas o trato era especialmente severo. O ton, a ollada, o castigo era diferente. Axiña comprendín que non era como as demais. Había outra rapaza maior, tería 14 ou 15 anos, que me chiscaba o ollo no patio na hora da ximnasia e despois marchaba ao pabillón das maiores. Alí aprendín a coser e cociñar. Pasei horas cocindo calcetins, chaquetas, cueiros, camisas, e os dedos púñanseme duros e vermellos. Aprendín a sentar na mesa, a rezar antes de xantar, antes de me deitar, a cortar co coitelo e a peitearme soa. As noites eran frías, como os días. Dormíamos todas xuntas nunha habitación enorme de paredes caleadas cheas de humidade. Todo fedía a humidade. O colchón de lá, as sábanas, a manta, o barolo agatuñaba polas paredes como unha besta silandeira que finalmente afincaba as súas gadopas nos nosos peitos. Foi ali onde enfermei dos pulmóns. Por esa razón deixei de asistir ás clases de ximnasia e ás veces ficaba no dormitorio mentres as demais traballaban no taller de costura. Nas escaleiras acostumaba descansar no rechán do segundo piso. Ali había unha fiestra que daba a rúa e desde a que podía ver a xente que ía e viña a un almacén mercar carbón. Ficaba ali un anaco e despois seguía subindo. Con todo, o peor eran as noites, cando apagaban a luz a escuridade caía como unha daquelas sacas cheas de carbón pesado. Eu loitaba para lle roubar a noite un chisco de aire co que poder respirar. Pechaba os ollos para poder fuxir daquel cheiro. Pechaba os ollos e aló no fondo, no negro da miña cabeza, en algún lugar da miña memoria ou do meu corazón, ulía o cheiro do pan recén cocido da miña nai. Pechaba os ollos e chegábame aquel recendo e coa boca fundida na almofada para que ninguén me escoitase. Chamaba por ela, porque ao pronunciar o seu nome era como ter ali comigo, anicada debaixo da manta, mentres a tos me comía por dentro. Lembraba o cheiro da miña nai.
o seu peito quente cando me collía no colo, as súas mans enfariñadas, os seus labios nas miñas orellas, picándome, os dedos limpos alumiñando o meu cabelo. O forno da casa, a calor, o amor. Pero a miña historia comeza antes. Eu son María, a filla de Helena e Manuel. Estábamos 4 mulleres na mesma cela. Era un cuarto pequeno, sen fiestras e co chan de pedra. Eu era a máis nova. Non deixei de chorar por María unha sola noite. Elas dormían deitadas no chan e eu sentaba nun corruncho e retorcía a tea da miña sala. Daquela, Isabel achegábase onda min e abrazábame. Eu choraba e cando as vaguas travezaban nos meus labios, eu recollías coa boca e era como bicar as súas pequenas orellas. Como tela no colo, contra o meu peito, alumiñando o seu cabelo. Ulía as miñas mans, a miña roupa buscando o recendo de María, e algo quedaba, ou iso me parecía, na chaqueta ou nas mans. Entón pensaba en Manuel, que xa non me podía consolar. Entón collía a súa carta e buscaba nela o tacto das mans no meu corpo, das súas mans escribíndome, das súas mans agarimándome, dos seus brazos apertándome. Entón, Isabel decíame que lera a carta, e eu lía. E Rosa e máis Aurora achegábanse e eu collía a carta unha vez máis e volvía a lela, o papel dobrado 1000 veces en 4 partes, e abrío e lía devagar a carta de Manuel, a carta de Manuel. De meu pai sei que botaba tempo fora da casa, traballando onde podía, que estivo nas minas e que traballou en Vigo. Eu pasaba o día inteiro coa miña nai. O que sei de meu pai é polo que me contou despois a señora Maruxa. Canto os recordos da miña nai sostéñense ata 1956. Aquel ano precipitáronse a un valeiro escuro. Tratei de borrar as lembranzas que dela tiña aquela mañán choviñenta en que regresei a Vigo, pero sen me decatar, caín con ela neste precipicio. A miña historia comeza a noite na que entraron na nosa casa e nos levaron. Foron varios homes. A miña nai collerona no brazo e a min arrastráronme con ela ata a porta. Chamaba por min mentres a levaban e vin, desde a porta da casa, como a metían en coche. Miña nai levaba posto o vestido azul de flores. Cando saía coa miña nai a solaina para estender a roupa e sopraba o vento, o vestido mexíase suave entre as súas pernas e semellaba un campo de flores en primavera. Eu pasaba o tempo quitando sentada no campo mentres ela ría. Era un vestido precioso. Eu estaba agochada no soarego da porta mentre se arrastraban dos brazos e miraba para atrás. María! Esa foi a última vez que a vi. Alguén me levou esa noite a casa da señora Maruxa. Non era da familia, pero queríalle moito a miña nai. Enviuvara de nova e non tiña fillos. Era unha muller miúda, de pelo branco e ollos escuros. Ulía a auga de lavanda. Sorría sempre no Nadal, tiña para min un cachiño de turrón ou unha mazá con caramelo. De cando en vez, viña a visitarnos don Andrés, que tiña unha carpintaría. Sempre que viña, traía para min un agasallo, ou un cabaliño, unha caixinha, calquera cousa. Pero nunha ocasión trouxome unha casa de bonecas. Sentoume no colo e díxome que aquel era un agasallo especial. Recórdoa perfectamente. Era case tan alta como a mí, e a fronte abríase de todo, podía remexer nas habitacións, na cociña, nun comedor cheo de mobles en miniatura. O comedor da casa de dona Maruxa estaba no piso de arriba. Era unha habitación grande e sombría. Tiña unha porta de cristais biselados que daba un pequeno balcón de pedra do que penduraba bandeira nas festas. Esa era a única ocasión na que podía sair ao balcón sen que dona Maruxa me rifara. A beira da porta había un aparador de castiñeiro, un espello grande no que eu só
chegaba a ver a punta do meu nariz e os meus ollos asomando por riba das copas de licor que tanto me gustaban. Eu fritaba. Gustábame ir a media tarde porque daquela ao sol entraba febre no comedor a través da porta cristalada do balcón e descansaba sobre o aparador e agarimaba o xogo de copas e as dúas licoreiras. Podía miralas, pero non tocalas. Vivín na casa da señora Maruxa ata comenzos dos anos 40. Andaba polos 8 anos cando me dixo, cos ollos húmidos, que xa non podía cuidarme, que tiña que ir a Coruña. Eu non entendía nada, non deixaba de preguntar por qué. Ela choraba e dicíame que non me preocupara, que ela me visitaría, que iría verme todas as semanas, que iría a un colexio onde aprendería moitas cousas. Eu estaba xogando coas copas do licor, pensaba que a señora Maruxa estaba baixo na cociña, e daquela eu xa podía ver o meu rostro no espello do aparador. Ela entrou no comedor e non me dixo nada. Pensei que me ia rifar. Colleume da man e sentamos no sofá. Era a segunda vez que me arrincaban algo de dentro. Pero naquela ocasión foi máis duro para mí. O recordo así porque daquela xa tiña memoria. Estaba feita aos cuidados de dona Maruxa e aos cariños de don Andrés. Aquela noite dormí con ela no seu dormitorio, era unha habitación grande, e a cama parecía enorme. Tiña que apoiarme nela para poder subir. As sabas estaban bordadas a man e olían a lixilla. Eu pegábame a dona Maruxa e procuraba no seu peito o receiro a lavanda que sempre acompañaba. Ao día seguinte, veu o párroco cedo para me levar a inclusa da Coruña. Eu levaba nunha maleta a miña roupa e dúas bonecas de trapo. E posto un vestido de fío de cor gris e unha camisa branca e un abrigo de pano azul. Na inclusa recibín en varias ocasións a visita da señora Maruxa ata o ano 1948. Cando volvín a vida no 1956, fun visitala. Ela, cando me viu, botouse a chorar e a bicarme. Levaba xa anos sentada nunha cadeira impedida, a triple desfixera os xeones. Morreu no 1968 e non puiden ir ao seu enterro porque eu, daquela, vivía en Venezuela. Miña doce Elena, non sabes como te boto de menos. As noites ao raso son moi duras de levar e acórdome de ti a cada instante. Gustaríame estar canda ti, na casa, e coa pequena. Gustaríame tanto abrazarte, meu amor. Boto en falta o teu corpo e o teu xeito de falares cando ando atrás de ti. Amólame non dar coas palabras que digan todo aquilo que che quero dicir. Quero. Agora estou sentado baixo unha oliveira e o sol quece con forza. Estamos preto de Albacete. Levamos aquí 2 días. Sei que volvemos cara a Madrid. Fixen boa amizada cun gaditano, Luís. Xa ves as voltas que dá a vida. Vir dar a esta terra mucho para facer amigos aos que moitas veces lles teño que pedir que me repiten as cousas, porque non hai demo que os entenda cando falan de suco. Con todo, miña querida Elena, as persoas son como as árbores que tanto amo. Por moi diferentes que sexan, todas precisan da terra para vivir. Temos que prepararnos para o peor. Elena, estiven pensando na oferta de don Andrés Varela e tiña razón. O mellor é que vendas o solto dos castiñeiros e que nos encontremos en Madrid. Alí estaremos xuntos e a salvo. Non has tardar en ter problemas pola miña culpa. Teño visto cousas que ti non poderías imaginar. Ti fai o que che digo. Vendo solto e agarda que che escriba cando chegue á capital. Dalle bicos á pequecha. Quero que sempre, Manuel.
vida